Mario. E ti que fas aquí? Viñate a ver. Pero... Queres renovar o noso acordo? Ou sabes se algo do tipo... O miserable que nos chantaxeou, deixa estar. Segue no cárcere. E non, tampouco quero volvérselo teu mozo falso. Daquela... É o meu bufete. Anda metido nunha fusión de empresas que está resultando un tanto complicada. E recordo que ti na facultade era a mellor en mercantil. Non como a min, que... Ti... xa sabes. Gañabas moito coa luz dos bares. Oiches, pois ségueme resultando para pechar trazos. Seguro. Ben, a cuestión. Queres traballar comigo? Perdoa, non dixen nada, sabía que era mala idea. Ti tela a tua propia empresa, ten que ser moi divertido traballar no negocio familiar. Vou no deixar. Entón o meu día de sorte. E que? Que opinas? Así, a primeira vista, eu diría que queren enganar os teus clientes. Os meus clientes? Pero, estás segura? Todo apunta a que van intentar unha OPA. Que se queren facer co control da empresa? Deixan aberta a porta á compra de accións do pequeno investidor. E así conseguen a maior porcentaxe na xunta de accionistas. Neste caso, o peixe pequeno acaba comendo o grande. Menos mal que che pedín axuda, Mónica. Calquera abogado mercantil che diría o mesmo. Xa, pero ti é a única que coñezo que está disponible. Porque dixeches que estabas, non? Píllasme recollendo o despacho, sí. Pois nós, en cambio, temos unha vacante libre. Estásme ofrecendo traballo. En serio. Precisamente estábamos buscando unha abogada morena, guapa, con corpo de escándalo. Non sei se coñecerás algunha. O de que saiba de leis, iso... Iso de menos importante que este cachonda. Coñezo unha, sí. Pero ten que estar moi tola se vai traballar contigo. Mira, traballar non sei se traballaremos moito, pero pasar, ímolo pasar moi ben. Que? Que me dis? E isto é todo o que nos pode dar. A declaración que fixo a nosa clienta diante da policía mexicana. A investigación segue aberta. Quere vostede engadir ou modificar algo do que pon nesa declaración? Nada que non dixese xa 1000 veces. Eu non matei a Horacio. Atopei no morto, tiña un disparo. Aquí di que o falecido tiña pistola na man. Pero non foi un suicidio. Señora Salgado, mantiña vostede unha relación extramatrimonial. Non. De que vai isto? A investigación apunta a unha infidelidade co principal socio do seu home. E eu repítolle que é mentira. Ten probas do que está dicindo? Non é o noso caso. De todos os hitos van enviar un fiscal desde México para levar a causa de extradición. Agradeceríamos que nos mantives informados. Non se moleste. Coñezo o camiño. Sofía, hai algo que queiras contarnos? Ti tamén. Para poder defenderte con garantías, temos que saber toda a verdade. Se lle era infiel o meu home. Por exemplo, Non. O noso matrimonio non ia ben, pero non lle fun infiel a Horacio. Sofía, tes algo que ver coa súa morte? Non. Nada. Crema. sí. Daquela estamos empatados. Mario Sofía non é unha asasina. Non o pode ser. É a máis beneficiada por esa morte. Fuxiu de México e ocultou cosas do seu pasado. Cousas importantes, eh? Tamén eu oculto parte do meu. Cousas importantes e non matei a ninguén. Ti lea a súa declaración con calma. Eu xa topei un par de contradiccións. Acababa de atopar morto o seu home. Se contestou con certa coherencia xa me parece un logro. Tamén a coñeces? Non. A verdade é que non. Desde o principio, Sofía foi unha incógnita para todos.
Pero algo me di que non é culpable. Teño un colega na Fiscalía. A ver se puidera conseguir o expediente completo. Sería xenial. Avísame cando teñas algo. Dime que son un xenio e que me profesas admiración sen fin. Iso mellor miña nai. Nada, nin caso. Que traes aí? O dossier completo da investigación de Sofía Santos, aquí coñecida como Sofía Salgado. Es un xenio e profesoche admiración sen fin. O inspector mencionou unha posible infidelidade de Sofía. Sí, ela negou, non? O suposto amante chamase José Hernández, socio e amigo persoal da vítima. Mario, ela negou, non? Preséntoche a José Hernández. Mónica, pareceme bastante posible que tu coñada sexa culpable. De momento, o único seguro é que non nos dixo toda a verdade. Está casada co teu irmán. Pensas que te esforzas para seguir adiante? Non sei. Eu que sei, xa non sei nada. Hola, Sofía. Hola. Hai novidades sobre o teu caso. Pois contádeme. Recibimos unha oferta da Fiscalía de México. Queren que te declares culpable de asasinato antes de extraditarte. Que clase de oferta é esa? Aplicaránche todas as atenuantes do delito de asasinato que contempla o seu Código Penal. E iso significa? Que como máximo condenarían a 7 anos, con posibilidade de condicional en 5. Non. Non. Se hai algunha posibilidade de non ir ao cárcere, prefiro correr o risco. Pero o risco moi grande, Sofía. A Fiscalía Mexicana ten varias testemunhas das túas infidelidades. Non. Están xogando con vos, é que non o vedes. Non teñen nada, seino. A ver, Mónica, os clientes na súa situación sempre son reacios a contemplar a posibilidade de ir a prisión. Por pouco tempo que sexa. E non a culpo. Isto é para volverse tolos. Sei, non? Esta mañá corremos detrás dun tipo que se parecía moitísimo ao seu ex. Ou polo menos iso me pareceu. Non sei, creo que me estou contaxiando da súa psicose. Mónica, sei que a aprecias, pero tens que ser fría. É a túa clienta. E tens que pensar no que máis lle convén. É que cantas máis voltas lle dou, máis me encaixa algo que me dixo. O que? Pois que, se realmente teñen todas esas testemunhas que din ter, por que nos ofrecen este trato? Porque os seus xulgados están tan ata arriba como os nosos. Necesitan ser expeditivos. Non creo que sexa iso. Eu creo que se están marcando un farol. Vale, pero non podes sabelo. Pero é probable. Sofía cree que as testemunhas están compradas. Estás disposta a arriscar a vida da túa clienta e amiga por unha suposición? Ningún segundo. Hola, Mónica. Hola. Sinto vir tan tarde, pero é importante. Non te preocupes. Que pasou? Tirei de algúns fíos, estive investigando un pouco que nos contou Sofía. A maioría das testemunhas contra ela parecen estar conectadas de algún xeito co seu exmarido e a súa familia. Pero conectadas como? Pois xente que traballaba para eles, socios, ata algún familiar afastado. Ou sexa, que tiña razón Sofía. Ata chegaron a pagar algún indixente para que testificara contra ela. Pero entón iso son boas noticias. Sabemos que as testemunhas están compradas. Podémolos desacreditar. E pensas que a Fiscalía Mexicana non sabe algo que a mí me levou unha tarde a descubrir? E aínda así ofrecen nolo trato igual. Porque teñen que guardar as formas e ao tempo asegurarse de que Sofía cumpra a condena. E entón, que imos facer? Estamos pisando terreo pantanoso aquí. Esa familia ten moito poder e moito odio acumulado contra Sofía. E ti segues en creer na súa inocencia. Xa da igual o que eu crea. A cuestión é que tivo que facer algo moi gordo para que tomen tantas molestias. Tu nai díxome que estabades aquí. Hai novidades? Pode ser. Poderíamos conseguir un trato máis favorable baseándonos en certas anomalías da proba testifical. Como de favorable? Teño que negocialo, pero tal vez poida conseguir que rebaixen a 2 anos. Non. Sofía, pode ser a nosa última oportunidade. Prométeme que o vas pensar.
Gonzalo conseguiu que a vista do teu caso se celebre mañá. Ten máis poder do que parecía. Non esquezas que é fiscal. Con estes prazos tan axustados, se saes acusada, poderían te meter nun avión en menos dunha semana. Pero en México... Será máis difícil defenderte. E que alternativas teño? Temo que ninguna. Tes que acudir a esa vista. Isto vai ser complicado. Sinto por Emilio. Como o leva? Nesta familia temos unha sorte co amor que vaya. Deberíamos ter seguido con nós. Ainda que fose unha farsa. Molaba. Oe, teñoche que pedir un favor. Que volvamos a intentar. Veña, de acordo. E a túa bailarina? Descubrín que só hai unha cousa que me gusta máis que unha muller guapa. Unha muller guapa e intelixente. Cal ese favor. Detiver un anino por darlle unha malleira a un tipo. Salvador Gonda. Poderías investigar quen é? Co recursos do bufete, supoño que sí. Fixolle dano. Moito. Case o mata. E gustaríame saber por qué. Agradezocho moito. Mónica, ti ese chofer... Non hai nada entre nós. E o que sexa que houbese acabou para sempre. Aquela, por que te preocupas por ele? Por que te preocupas por un matón? Porque de algún xeito eu convertino niso. E agora telo que salvar. Algo así. Chamarete co que sexa. Salvador Gonda, xogador de póker con antecedentes. Foi detido varias veces. Por organizar partidas clandestinas e por branqueo de diñeiro. É normal que teña inimigos. Sabes se Nino xoga? Non, creo que non. Daquela esa malleira puido ser un encargo. Que? Ten sentido? Pode ser. Se necesitas algo máis, Chamareite. Só atrasa unha semana. É todo o que podemos conseguir. Para seguirla aprazando exixen outro recoñecemento, desta vez firmado por un médico forense. E será suficiente. son moitos trámites. E hai que desacreditar as testemunhas. Sinto, Sofía, pero o que hai? Imos ter que volver a repasar a túa declaración. Agora non. Non me encontro ben, se me desculpades. Perdón.